Laura Lorenzo, una flauta, Yamini Teresa Opiano. Con ellas damos voz a Benvida a este acto de entrega da cuarta edición dos premios Sofía Novoa. Teñen, ademais, o nome dunha muller galega, esquecida, silenciada, como tantas outras na historia. Sofía Novoa Ortiz foi unha grande muller, unha potentísima muller, que ademais de ser unha gran música, unha gran compositora, unha muller cultísima, era unha muller feminista, era unha muller progresista, era unha muller con un enorme compromiso social, unha desas mulleres inesquecibles. Estos premios recoñecen que nos traballos de fin de grado e fin de máster se inclúe a igualdade como un eixo transversal. A verdade, os vosos traballos foron maravillosos, extraordinarios, valientes, con compromiso, da gusto pensar, verdad, que ven unha xeración potentísima, que ven con grandes valores de igualdade, con unha enorme formación.